Teñen un xamán en Porto do Son. O home moi coñecido na zona ofrecía servizos de vidente e prometía resolver todo tipo de problemas. Crese ademais que practicaba rituais que incluían o sacrificio de animais. Como operaba este bruxo espiritual? Curador ou estafador? Hoxe, no termómetro. 12:10 do mediodía, un home que efectivamente o seu alcúmero catalán. El ofrecía servicios de curación a cambio de cartos e anunciábase como xamán. E dirán vostedes, pero iso que é, Bernardo? Pois en esencia podemos dicir, Rocío, que un xamán é como un mediador entre o mundo espiritual e o mundo físico. A él acodía a xente que precisaba sanación ou orientación ou consello, e o xamán empregaba rituais, plantas, música ou símbolos para conectar coa natureza e cos espíritos. A súa sabedoría baseábase na tradición e na experiencia e durante séculos foi o equivalente ao psicólogo ou mesmo o guía espiritual das aldeas, podemos dicir. Aquí en Galicia, esta figura podería asemellarse ao curandeiro ou a meiga, persoas ás que se lles atribuían poderes especiais para aliviar doenzas, para afastar o mal de ollo ou para axudar nas transicións da vida e da morte. Neste caso de Porto do Son, o detido é un home de mediana idade, alcumado o catalán, pois chegara de Cataluña hai uns 8 anos, vivía nunha vivenda alugada de 2 plantas na parroquia de Queiruga coa súa muller e 2 dos seus fillos. Supostamente atendía na casa a persoas ofrecendo servizos de vidente e incluso practicando rituais que implicaban o sacrificio de animais. Todo a cambio de cartos, unha variante moderna de xamán que amosa a delgada liña entre a tradición e o negocio. Agora investíganse as prácticas deste home, pois podería ofrecer tratamentos que non tiñan aval médico nin garantían ningún rigor. E tamén a presunta comisión dun delito de estafa. Fomos ata Queiruga, ata Porto do Son, para coñecer máis deste caso. O noso equipo, vano ver, non lles resultou tarefa doada. Nesta casa que teño ás miñas costas detiveron o pasado mércores a un veciño acusado de estafa aquí en Queiruga, en Porto do Son. Coñecido como catalán, parece ser que actuaba como chamán e mediante rituais que algúns deles incluían o morte de animais, ofrecía solucións aos problemas dos seus clientes. Sabían os veciños que estaba a acontecer realmente aquí en Queiruga? Aí parece que estuvo a policía ás 6 da mañá. Hubo un despliegue moi grande de furgóns e de coches. Salían, andaban a voltas. Conocía de lo siguiente? Sí, de vista, máis de andar por aquí, sabemos que é veciño, que ven de Cataluña. O catalán. Era un home que pasaba por aquí, non era de moito trato. Relación con eles nada. Ele estaba no seu mundo. Non tiñamos ni idea de en que andaba, ni o que fixo. Sabíamos que era un rollo de chamán, algo deso, por que mataba animales, sí, pasaban xente rara con túnicas, vestidos. Ten un jalpón ao lado que diz que é onde enterraba os animales. Tivemos que sair da parroquia de Queiruga porque mentres estábamos facendo as nosas investigacións, cando nos achegamos á casa do suposto chamán, oímos fortes portazos de xente como intentando abrir a porta principal para sair e en algún momento escoitamos unha persiana e un home que saiu pola ventana. Perseguiunos a nós e ademais de a outro medio e, bueno, certo é que a actitude non era moi positiva e non puidemos achegarnos máis. Bueno, tremendo porque o hostigamento, non? Os xornalistas, cando imos simplemente a preguntar e a obter información, é tremendo e que nunca debería producirse. En fin, dá sensación con este caso, María, destos curandeiros, non? Como que se agochan detrás de toda esta simboloxía que nos explicaba Bernardo, sacrificios de animais incluídos, bueno, pero que é simplemente estafar o persoal, non?
Bueno, hai que darlle un aspecto, non? Toda religión ten o seu ritual, o que pasa que, o que acontece nestes casos, é que hai unhas promesas falsas, que ademais se amosan falsas e se documentan falsas cando, ao longo do tempo, despois de pagos cuantiosos de cantidades económicas importantes, os resultados comprometidos non chegan. E cando ti vendes un produto que despois non é o que ti mercas inicialmente, pois aí hai un punto de distinción. E ademais, hai que anotar que se el facía estes sacrificios animais podería incurrir incluso nun delito de tipo sanitario, porque despois eses mortos, eses animais mortos, hai que enterralos dunha maneira determinada, non sabemos a procedencia desos animais, en que condicións se facían esas prácticas, e todo isto tamén será o que están investigando os membros da Policía Nacional de Madrid, neste caso que está decretado o secreto de sumario. É que aí o apuntaba María. Alejandro, estamos falando dun operativo moi complexo, coordinado dende Madrid, porque efectivamente este home viña de Cataluña, asentouse na localidade, ninguén sabía moi ben por qué. Alejandro, cabe posibilidade de que esta xente vaya dando paus por toda España para enterarnos e que vayan como de localidade en localidade cando se lles descubra o pastel? A ver, eu, pola miña intuición, alguén que ten un traballo que exixe moito público para poder ser rentable, que se vai a vivir un pouco como Queiruga, que non creo que pase dos 200 habitantes, 300 como moito. Xa é sospeitoso, non creo que sexa o público medio ideal para un chamán, verdad? Un pobo de galego, en Porto do Son, pequeniño, ten pinta de outra cousa. E, dende logo, que decía María, cando ve un operativo de Madrid, causa secreto de sumario, que non é o máis habitual, e que aquí hai algo detrás moito máis serio. Probablemente alguén que, efectivamente, estou supoñendo cousas, pero ten toda a pinta, dedicouse a cometer estafas a un nivel moi importante en número respecto de moitas persoas ou en moita cantidade, seguramente ambas cousas, non? Esos delitos, aparte, non somente o tema da estafa, aparte do tema sanitario, como moi ben decía María, senón tamén, por suposto, un posible delito de maltrato animal, se ademais de animales ordinarios, por así decirlo, hai animales domésticos polo medio, co cal poderíamos incluso falar dun delito de maltrato animal continuado, é dicir, cousas gravísimas que, dende logo, teñen moi mala pinta. Ademais, sempre non dá moita mágoa, María, nestes casos, porque ao final a diana non adoitan ser persoas vulnerables, desesperadas, non? Que confían nestas persoas incluso para cousas tan serias como curar enfermidades, non? A cambio de importantes... Claro, é que cando a ciencia desahucia a unha persoa, cando sabes que non tes nada máis que facer, por que non intentalo, non? Hai que porse nos zapatos do que temos enfrente, aí nunca sabe un como vai reaccionar, non? Porque a desesperanza, efectivamente, é algo tan subxetivo que é co que xoga este tipo de xente que calcula moi ben a psicoloxía daqueles os que se acerca, non? Tamén as situacións persoais complicadas, os problemas económicos. Cando xogas con ese tipo de cuestións, evidentemente se altera a percepción da realidade por parte de moitas persoas que confían en que non deben confiar porque en realidade non queren axudar, queren estafar.